Hoxe imos a horta un poquinho máis tarde, case se nos vai facer noite, Eso agora que empeza a chover aquí. Que tal? Moi boas tardes. Non pasa nada porque agora os días xa van a Sí, máis. é verdade, mira como se xa nota. a luz. O sea, permítenos traballar hasta máis tarde, por eso vin agora. Que ben, que ben. Non é verdad, pero... Bueno, pois imos abrir de par en par este tempo tan agradecido no que recibimos as vosas consultas, as vosas dúbidas que trasladamos inmediatamente a Nuska Chousa, nesta horta particular que compartimos con vos todos os xoves pola tarde. Veña, Iago, que tes aí unha manchea de preguntas que buscan solución. Sí, por aquí queren preguntar sobre o lixiviado de miñoca. Como podemos utilizar e cada canto tempo? Un saúdo e moitas grazas. Pois o lixiviado non aconsello guardalo durante moito tempo porque unha vez que tes unha vermicomposteira vai haber lixiviado continuo, o sea, unha vez que estea en plena produción e teñas a unha certa cantidad de bichocas en dentro traballando, non é necesario guardalo. Co cal, podeselle botar a calquera tipo de planta, árbol, arbusto, en macetas, plantado na terra, en todo. Vai a ser un fertilizante un pouquiño máis lixeiro do que o humus, porque é como eso, é o lixiviado, o sea, é un produto líquido que resulta de filtrarse líquidos da descomposición de materia e da propia produción das miñocas, non? Na vermicomposteira. Pero, bueno, cheiño e cargadiño de nutrientes e de fertilizantes para as plantas. Dependendo da planta que se lle bote, hai que rebaixar un pouquiño con agua. Non se pode botar así puro a casi ninguna cousa, porque pode ser que sexa demasiado fuerte. Entón, a todo tipo de plantas, incluso nas macetas, rebaixado como mínimo a mitad en agua. E usalo como rego normal das nosas plantas, frutales, arbustos, en todo. É unha maravilla. Pois estupendo. Imos por outra. Por aquí dinos Mari de Xuño que ten un érbedo, que a semana pasada xa fixemos unha consulta do érbedo, vou traducir para que... Estou poñendo cara rara porque xa dixo, que era iso? Pois mira, este é o que en castelán se coñece como madroño. Vale, A consulta de hoxe é que ten esta árbore, ten 10 anos e ten bastante lique. A pregunta é, debería quitarllo como e con que? Graciñas. Mira, sempre que hai un líquen, hai que intentar quitalo de calquera tipo de árbol. Non é que o líquen en sí lle vai a facer daño a un madroño que xa ten, non sei, 8 anos ou que di ela, non, que ten, porque xa é un tronco bastante importante. E o que é o líquen, o árbol, non lle vai a facer daño. Que pasa? Que o líquen fai como de esponja, queda aí pejado, e vai a servir de cobijo e de abeiro a fungos que se queren protexer do inverno para depois no verán volver a salir e facer de daño aos cultivos. Entón, como é un refugio perfecto para bichos, incluso bichos que invernan, o sea, tipo polillas ou así, que poñen os ovos e invernan cando fai frío, por ese motivo hai o que quitar. Como? Eu recomendaríalle que intentara, por exemplo, con un bruxo, que non sei como se di, eu sempre dixen bruxo, que é como se fora un cipillo, pero que ten as cerdas como un pouquiño máis duras. Eu chamolle brus. Brus, sí. Bruce Springsteen, justo. Pois colledes un Bruce Springsteen e pasades... Non, pero así co bruxo en seco xa suelen salir. Que pasa? Que hai líquenes que ao mellor si teñen moito tempo están demasiado incrustados na corteza do árbol e que teña cuidado. O sea, quítalo, sí, pero sin chegar a facerlle daño á corteza, porque senón, se abrimos a corteza dun árbol, é unha entrada perfecta de fungos tamén. Co bruxo, facéndolle así a quitarlo, E que agora Bruce Springsteen. Por aquí dignos noraboa polo programa, teño unha, fago xa agora a anotación, Nuska, milgranda, que é o que en castelán coñecemos como granado, a árbore que dá as granadas. Esta árbore ten uns 5 anos e dá pouquiña flor, bueno, a pouquiña flor que bota, non as aguanta nunca. Hai algo que eu poida facer? Moitas grazas de antemán de Luís de Mos. Moi boa tarde, Luís de Mos. Menos mal que teño aquí a Iago enfrente que me traduce de gallego a castellano, porque como é milgrana, chamas. Milgranda. Hai outras acepcións, pero esta é a máis... Mira ti, pois eu conoso por Granada con J. Bueno, pois é verdad que o granado
aquí na nosa terra sí que se pode adaptar ben. Que pasa? Que é un tipo de árbol que necesita sol 1000 por 1000, o sea, aquí carecemos un pouco de luz solar. E para que frutifique, que teña cuidado, algo que pode facer, por exemplo, que teña cuidado a hora de podar, porque as yemas da flor formanse o ano pasado, o sea, de un ano para outro. Si llas quitas, esas yemas, ao podar, estás quitando a frutificación do ano que ven. É unha cousa parecida ao que lle pasa a freixoa, por exemplo, non? Que se lle damos unha podadura de armazón total de todas as puntas, vamos a quedar sin fruta para o ano que ven. A granada pasa igual. A podadura da granada, porque nace así como moi arbustiva, nace como se fora unha ramallada, todo así, non? Que non é un árbol que teña unhas ramas gordas como un masanceiro ao uso. O que ten que facer é podarlle as ramas que queden máis secas, as que estean demasiado cruzadas e xuntas unhas cas outras. O árbol que estea en un sitio totalmente soleado e que non lle dea a sombra, polo menos nas horas máis importantes do día, de outros árboles ou dun muro, así. Entón que se plantee que o ten que cambiar de sitio, porque o máis importante para un granado, a un milgrana, sería que lle dera o sol. Claro, como non sei ben como o ten, como el o coida, tamén lle recomendo que se acorde de fertilizalo, porque nos olvidamos totalmente. Outra cousa que lle influye tamén, ás veces, aos frutales, que non se poden abonar de calquera maneira, porque, ao mellor, con abonos naturales non vamos a ter moito problema. Pero que pasa? Se compramos abonos artificiales xa preparados, químicos, o famoso NPK, ou 15-15-15, que pasa? Que as proporcións que teñen de nitrógeno, fósforo e potasio son máis ou menos iguales. E un exceso de nitrógeno en calquera árbol que queiramos que vai a frutificar ou a botar flores non é favorable. Porque o nitrógeno o único que favorece é a parte de outras moitas accións que ten no crecemento de un árbol e de un frutal, aumenta moito a proliferación de follas, o sea, follas verdes. En que é bo? En repolos, en lechugas, ou simplemente cando están crecendo os tomates, os pimentos. Froito, non queremos claro, follas, non? Se queremos froitos, o que necesitamos son as dúas últimas palabras do 15-15, que son, sacando nitrógeno, sería o fósforo e o potasio. Entón, cando queremos que fructifique unha planta, sea ornamental, un gladiolo, ou sexa frutal, calquera frutal, ou mesmo, o granado tamén, hai que botar fósforo e potasio, e olvidarse un pouquiño do nitrógeno. Hai preparados artificiales que o nitrógeno é como en menor cantidad, ten como menos, o sea, se do resto ten, en vez de 30-30-30, pois coller que teña un nitrógeno moi baixiño. Pero hai que fertilizalos, certo? Que, por certo, das árbores para fertilizar é simplemente botar ao redor, hai que cavar un pouquiño? Non tens que cavar. De feito, non deberíamos de cavar nunca alrededor dos árboles, porque moitos árboles teñen raíces tamén superficiales e ás veces facemos de daño ás raíces de arriba. Entón, para fertilizar, haise que fijar sempre na copa do árbol. A donde chega a dimensión da copa do árbol? Pois, xusto debaixo de toda a dimensión que ocupa a copa do árbol arriba, como mínimo, as raíces ocupan eso. Entón, é un error grave e máis moi común que a xente vai a abonar ou regar os árboles frutales xusto onde ten o tronco. E aí é o sitio menos importante para regar nin para fertilizar, porque aí o árbol non aproveita nada. Estás humedecendo a ardor do tronco e non lle estás dando de regar o árbol. O árbol hai no que regar barra fertilizar, polo menos mínimo, todo o que ocupa a copa arriba. Aéreamente, as raíces están tamén en esa dimensión. Pois me preguntei por preguntar, pero había que facelo. É moi interesante porque moita xente, claro, compra o fertilizante e botas ya alrededor, pero unha cuarta do tronco. E realmente non lle está chegando. É mellor que te apartes e que nesas dúas cuartas pegado ao tronco non lle botes nada, de nada, e que lle botes no seguinte anillo, sabes? Como se fora na parte toda da fora. Sempre mirando a copa do árbol dirigíndote por esa dimensión, digamos. Moi interesante, Iago, me está gustando a mí como pregunta, Iago. Bueno, gracias. Por aquí dinos, hola Nuska, vivo en Compostela,
E quería preguntarche sobre que cousas pode ir sementando este mes directamente na horta. Hai que dicir que esta consulta ao mellor sí que está un poquinho atrasada, pero xaneiro, febreiro seguro. Por onde iba? Pode ir sementando este mes directamente na horta e que cousas podo poñer en sementeiras na casa. Teño pensado usar os cartóns do papel higiénico como recipiente a modo de sementeira porque as de plástico que teño tido non me dan bo resultado. É boa idea? Hai algunha outra alternativa barata e que non sexa tan contaminante como as de plástico que se acaban desfacendo? Moitas grazas. Doulle toda a razón, porque esas de plástico estáme vindo á mente, ou non, como non me mandou imagen, veñenme á mente esas que compras unha bandeixa que ten como mini petit suisse todos pegados e que son, claro, esas a verdad que non as aconsello tampouco eu, porque sí que suelen romper e son desfeitos plásticos que non che sirven para nada. Unha proposta económica, plantar directamente na horta, pero claro, vai a depender sempre de onde teñas a horta, porque as plantas para germinar basicamente necesitan calor e humedad. En algodón mollado poderían xa germinar as plantas, sin terra, sin sustrato, sin fertilizantes, sin, sabes? Entón, o máis importante vai ser o calor. Entón, dependendo de onde teñas a horta, pois poderás facelo ou non. Na casa sí que podes sempre, se ten como un balcón, unha solaina ou algo así, no que dé o soliño, pode plantar, o sea, semillar de todo. Eu penso que agora, pos pimentos, por exemplo, e berenjenas vai un pouquiño tarde. Non pasa nada, compras o plantón e xa está. Pero pode empezar a semillar pois o resto, tomates, lechugas, todo tipo de cherries, pode semillar, non sei, é que agora mesmo pode semillar un montón de cousas. O dos cartóns de papel higiénico está ben, pero bueno, a min pareceme unha traballeira que ademais non podes reutilizalo para o ano, é unha traballeira, telos que guardar, cortalos, poñelos, meterlle a terra en dentro, quero dicir, eu aforraríame traballo comprando, vai-me dicir ela, estou-che preguntando por algo que non sea de plástico, pero bueno, neste caso vai a durar 1000 anos. Unha caixiña desas de plástico ou de forma pan de jabota, como lle chamades vos, esas que son blancas que son para transportar peixe ou marisco, por hispán. Espumillón, non? Pois ali na miña terra chamámoslle pan de jabota. Bueno, esas caixas blancas, non? Que aparte de que lle van a durar moitísimos anos, ese tipo de material vai a aportar un calor extra á planta sin irradialo con sol, por exemplo, non? Porque esa caixiña se é moi quente, o pan aguanta moi ben tanto o frío como o calor o que lle poñas, pero se a tes en un sitio o caloriño vai a aportar calor ás plantas. E pode reutilizala durante moitísimos anos, pero moitísimos. E penso que é como non máis económico que os cartóns, pero si menos traballeiro. Penso que non me queda nada atrás das dudas que me dou, senón, pois ese, senón pasamos á seguinte e pa semana retomámola. Eu creo que sí que respondiches a todo o que preguntaba, Sí. Por aquí unha ointe dinos que é nova na horta, ten unha horta urbana e son un mar de dúbidas. A ver se me podes axudar. Plantei allos e deixeinos moi separados entre sí. O veciño de horta, máis veterano, díxome de transplantar a metade deles xuntándoos para así ter máis sitio para plantar outras cousas e tamén para evitar ter que andar a sacar malas ervas entre eles máis adiante. Crees que boa idea? Non haberá algún outro cultivo que poida poñer entre os allos e así evitar o trasplante? É a primeira vez que boto allos e están moi bonitos. Dame medo que se estraguen se os movo. Grazas polo tremendo servizo público que facedes, unha aperta grande. Pois eu tamén lle mando un biquiño moi grande, porque comprendo a moitísimo se estás empezando ainda encima nunha horta, claro que eres un mar de dudas, porque eu tamén son un mar de dudas, quero dicir, eu teño as miñas, pero, o sea, sei unhas cousas, pero as que non sei pa min son unhas dudas de mares. Neste caso non lle recomendo trasplantar, porque calquera cousa que o que vayamos a consumir é a parte do bulbo, un trasplante non o soporta ben. É máis a esta altura, porque xa están como enraizando. Os allos van a facer como unha boa maraña de raíces que son moi tierniñas, son como, non sei, rompen con facilidade. Trasplantar en estas alturas non lle recomendo para nada, eu non o faría. Plantar algo no medio dos allos
por aproveitar o espacio que entendo que ao mellor non ten moito, claro, ao ser dunha horta urbana danlle aquel metro e tal, e teno que aproveitar como poda. O problema desto é que os allos van a estar ocupando o sitio hasta agosto, polo menos, ou setembro, porque os allos son de moita duración na terra. Recomendaríalle que pode plantar, por exemplo, lechugas. Non pode plantar nada que vai a ser máis alto que un allo. A planta de allo vai a medrar, pois, se lle van ben, pois sobre 50 centímetros, 60, dependendo do tipo de allo, porque se son... que tiña moi bonitos, o sea... Claro, se son allos elefante, por exemplo, poden chegar a medir 1 metro de alto, o sea, que meterlle un cultivo no medio que sea moito máis alto que eles non, e un máis baixo recomendaríalle, por exemplo, lechugas, pero tampouco non o vexo por culpa de que o allo é moi propenso a coller un fungo que se chama rolla, que vai a empezar agora a dar problemas, porque o empeza a dar, tan pronto como as temperaturas suben, por exemplo, de 10, 12, 15 grados, e a humedade relativa pasa dos 70-80, que é o que temos agora mesmo en todo Galicia, non? Entón, claro, se ten que tratalos da rolla, aínda que sea con produtos naturales, o que teña plantado debaixo vai a ver afectado polo que te botes, aínda que sexa un purín de ortijas. Entón, claro, eu diríalle que tranquilidade, que para o ano que o tome como unha lesión aprendida, que consiga levar os alliños adiante, que se sinta satisfeita cando o recolla, e para o ano que os plante pois máis moderadamente. A que distancia? Pois menos de 1/4 un dente do outro, o sea, é máis pequeniños e que pense que teñen que botar polo menos de 7 a 9 meses na terra, para que faga unha previsión do que vai a ter que plantar en abril, maio e tal. Pois, Nuska, canto tarda en darche unha leituga a terra? Se a planto, imagínate, hoxe? Pero se a plantas un plantón, unha lechugiña que compras así pequeniña, dependendo do calor que lle vai a dar, do tipo de lechuga, porque hai lechugas que serran o ollo, e esas podenche tardar como 3 ou 4 meses en apretar ben o ollo, sabes, tipo iceberg, ou esta roja que fai un ollo fuerte tamén. Pero se é unha lechuga desas de abrir, sea rizada ou sea da lisa, en 2 meses e medio ou así, podela ter xa para colleitar. Pero que conste que unha lechuga que é de abrir, non tens por que arrancala cando queiras comela. Ti se che fan falta 10 follas, quitaslle 10 follas á lechuga. Sí. Sempre as de fora, non colles as de dentro porque lastimas o crecemento da lechuga. Date conta que a lechuga vai crecendo as follas pequeniñas sempre do ollo, do medio e medio, e van crecendo sempre para arriba, non? Entón, as máis vellas son as que están por afora. Esas podémolas ir colleitando, sempre tendo o sea, sempre pensando que se lle quitas moitas tes de que arrimar un pouquiño de terra e apretar para que se manteña ben erguida. Non tes por que colleitar ningún tipo de lechuga, tes por que colleitala a non ser as de ollo, claro, porque se lle quitas as follas de fora o ollo non chega a serrar e pode pudrir. Pero sí, en 2 meses e medio, 3 meses lechugas para recoller. Son moi agradecidas as leitugas. Sí, crecen rápido, tal. Sí. Pois temos o tempo preciso para unha última consulta. Veña. Dinos por aquí, escoitei que as cerdeiras pódanse en verde despois da colleita para evitar a gomosis. É así ou ti pódalas cando están en repouso vexetativo? Un segundo. Sí, mira, todo tipo de pesejeiros, non solo... Que dixo? Cerdeiras. Bueno, pero dame igual. Calquera fruta que teña oso son como máis difíciles de serrar as cicatrices que teñen. A gomosis non ven sendo máis que unha supuración do líquido que teñen os árboles arbustos por culpa de unha fenda que teñan, que pode ser por haber podado ou porque algún insecto lle está facendo daño. Aí sí que fijar, sempre hai que ter cuidado cando lle facemos unha poda que non sea moi agresiva, porque son difíciles de cicatrizar. Costalle moitísimo máis que calquera outro tipo de árbol. Botan a goma para fora, e se estamos en tempo húmedo, vai esa goma como que queda dura e costalle máis serrar, o sea que é bastante delicado en ese aspecto. Entón, se o podamos cando está en parada, en pleno inverno, vai a costar moito máis cicatrizar. Entón eu recomendo sempre, por 2 motivos, podalo agora, a partir da hora.
Unha, porque cicatriza mellor cando está empezando a salvia a andar por eles, que están como empezando a despertar do letargo do inverno. E segunda, porque é tan difícil podalos ben que agora empezan a botar as yemiñas e podemos distinguir mellor cal é a yema de madeira, cal vai a ser folliña e cal vai a ser unha flor para ser un froito. Entón, eu prefiero agora, antes da primavera, o sea, agora mismo, cando empecen as yemas a... Por unha vez fixen algo ben. Moi ben, moi Hai ben. menos de 10 días que podei o pesegueiro. Por Sí. unha vez na miña vida fixen algo ben, que alegría. Bueno, saberemos como podou Mira, ben cando algo- nos diga collín algo aprendo. pexejos. Algo aprendo. Pois, Nuska, se te parece, volvemos a semana que ven, logo. Pa semana que ven Xa non estamos é aquí. horario habitual, a Sí, partir sí. das 4:30 da tarde o xoves. por Sí, aquí. sí, isto foi Vale. algo excepcional Eso. para a semana no horario habitual. Moitas grazas, Nuska. Moitísimas Cuídate gracias a moito. vos e un biquiño. Ata logo. Ico.